Son Fernando Freire, son xastre de segunda generación e levo toda a vida dedicándome a este oficio. Son un taller registrado de artesanía de Galicia e a través deles estamos impartindo un curso de formación que está incluído en un programa que se chama Aprender da Tradición, Oficios e Técnicas e que impartimos na Academia de Ana Prados aquí en Santiago hasta o mes de xuño. Empezamos en outubro e terminamos en xuño. Son 16 alumnos, 8 alumnos de mañán e 8 alumnos da tarde que estamos introducindo no mundo da xastrería artesanal. Intentamos impartir os nosos coñecementos, tanto os de Ramón Lareo e os meus mesmos, que levamos todavía dedicándonos a isto, transmitilo ás novas generacións. Entonces, o que intentamos é manter a esencia da xastrería tradicional e xastrería artesanal, donde se consiguen todos os volúmenes, todas as formas, xa non tanto no corte, sino tamén na maneira de traballar as prendas. Tanto as formas e os volúmenes que se consiguen ca plancha, con agua e plancha, en definitiva, todas as formiñas e todos os puntos e todo o que se vai facendo a man, porque é un traballo que se fai íntegramente a man. É importantísimo, ademais quero romper unha lanza aquí a favor de Artesanía Galicia, que está facendo os medios posibles para poder formar as novas generacións. É un oficio que é milenario, en definitiva, pero digamos que non tiña agora unha participación da xente nova para seguir en el. Evidentemente, transmitir os nosos conhecementos e as nosas experiencias a esta xente vai a servir para poder seguir profundizando en este oficio, un oficio que ten moito futuro e que non ten man de obra cualificada para poder atendelo.